Boas tardes. Boas tardes. Hoxe temos unha historia de vida aquí cunha veciña de Aldán, que se chama... Dinos ti como te chamas. Fita Jalana, nombre propio Josefa Rial Bastón. Josefa Rial Bastón. A ver, eso de Fita Jalana, de que ven? Isto, según me dicía a miña abuela, que é dos antepasados da danza que había a San Sebastián, porque cando un marchaba pa Mili, o mellor viña malo do plomón ou de calquera enfermedad, pois ofrecíaselle a San Sebastián, se lle curaba, que lle ofrecía para bailar a danza, o día 20 de xaneiro. Entón, a túa familia tiña Sí, ese alcume. Si, os antes pasados, porque eu tiño 84 anos e non acordei nin a meu bisabuelo, nin a miña bisabuela. Conocí unha bisabuela, a nai de miña nai, pero ela nunca acordei me a bailar, porque daquela bailaban os homens. Ah, mira que interesante. Sí. É porque bailaban os homes. Porque dixe que non podían bailar as mulleres, que o cura non lle gustaba que eu bailara as mulleres cos homes e os homes coas mulleres. Pero agora hai 6 mulleres e 7 homes cogía o que regía a danza, porque ele vai facendo os puntos e as damas e os galáns tiñan que facer o punto que ele o guía lle facía. De quen é filla a Fita? De Maximina Rial Bastón, filla de solteira. Maximina Rial Bastón. E Bastón. sabías quen era teu pai? Sí, supe, ainda me falo ben con todos os irmáns. Sí? Lévame moi ben, ainda teño un enfermo que chama todos os días pola muller para preguntar por él. Entón, túa nai tívote de solteira, pero sabías quen era teu pai? Sí, porque miña nai traballou na de Masó, e miña nai era revisadora das latas, revisábanse as latas, tocaban a choco e que estaban picadas, non tiñan ai na lata. Entonces miña nai revisaba a lata e ele era soldador. E como se chamaba el? Luís Domínguez. Guerrero, parece que o segundo apellido. Eu non teño os apellidos de meu pai porque unha tía miña non quixo que meu pai me reconocera. E teu pai que era casado? Sí, cando me tuve a mí, sí, casado, sí. Pero entón, con túa nai solo te tivo a ti? Ou tiveches máis irmáns de túa nai? Non, ela de solteira tuvo a min. Sí. Despois se casouse con un viudo, tuvo a un irmán que traballou nun radio popular en Vigo, e unha irmán que non la matou un coche, tiña 5 aniños, chamábanlle Lolita, Dolores. E meu irmán eu puxillo José, pero o pai por detrás, como estaba a miña nai separada dele, cando fomos a bautizalo, ele non apareceu, e chegamos ao ío, o cura do ío preguntou que nombre le habéis elegido para este niño. Eu miro para o padriño mira para min, que o padriño era José, e o José, señora, poñémolle José. Pero o pai, como había un médico deses que iban ás casas, iba montada nun burro, cando iba a consulta a mirar un enfermo, pois chamouno, e el colleu lle dixo nada a miña nai, porque el sabía que lle chamábamos Pepiño, colle vai ao xusgade, puxenlle Manolo. O sea, era... Manolo, queríanlle poñer José... Non, José tiña un nombre, o nombre da madriña, mas é padriño. Pero o pai, como médico, chamounos, denunciounos, porque non podía sentar na partida, pois vai el puxenlle Manuel. E vive? O pai de meu irmán, non. No, si vive teu irmán. Estamos agora no verano, vecinos. É José ou Manuel? Ti como lle chamas? Eu chamolle Pepillo sempre. Eu chamolle Pepillo. E a outra Lolita atropellou un coche. Tiña 5 aniños. Mira, e lembraste tamén de teus avós? De meus avós, solo miña abuela. Pero por parte de túa nai, claro. Miña nai. De meu pai, que chamáballe a miña abuela, por parte de pai chamáballe Elena. Por parte de pai? De pai chamáballe Elena, pero o avó non me acordo, non sei se cheguei a acordar, non. Pero os de túa nai como se chamaban? Os de miña nai chamáballe, os pais de miña nai, Dorinda, Bastón García, e Manuel Rial, non sei que,
segundo apellido. Non sei que non me acordo. Non importa tampouco, Era Rial, se non Manuel Rial, aparece... que morreu en Cuba, atonusado, porque antes a cana de azúcar, non? Metían nunha máquina, Sí. e se lle dixeron a miña abuela dixeron a nós. Enroscouse e matou unha... Cruzouno. Quedou alá, nunca máis se supo nada dos huesos dele, ni nada. Vale. Entón, ele estaba emigrado alá. Sí, estaba en Cuba. Pero sí. estaban os dous ou solamente No, estaba ele? estaba el solo, porque daquelas marchaban moitos solos, despois deixaron as mulleres. Un fillo se quedaban alá, pero miña abuela quedou con meu tío Pepe, meu tío Ramón, meu tío Ignacio, filla de viuda. Miña tía Carmucha e miña nai Marcelina. Entón, ti, cal é o teu primeiro recordo da escola, cando eras pequena? Ai, Deus mío. Que me castigaba moito e puñía varias forras debaixo das rodillas. Pero mira, non te preguntei, onde naciches? Na Espiñeira. Na Espiñeira, eso a que pertenece? Pertenece a Aldán, Cangas de Morrazo. Aí non, Espiñeira. a provincia de Pontevedra. Tamén. En Aldán, Aldán, na Espiñeira, no sitio da Espiñeira. Mira, entón, a escola... A escola era na Costa do Pardo. Na Costa do Costa Pardo. do Pardo. Sí, a profesora miña era doña Isabel. Pero ti cantos anos tiñas? Tiría 8 ou 10 anos. O sea, máis pequena non ibas? Máis pequena non, porque estaba interna en Vigo, na Casa Caridade, ali en San Francisco. Ah, porque ti cando eras pequena vivías en Vigo? Non, porque había unha señora que mandaba máis que a Guardia Civil, chamabanlle Josefa Graña Montes, que era irmán do párroco que tiñamos antes alá. Pois mandaba, como éramos pobres, pois meteu-me nun colegio interno. E túa nai deixou-te marchar? Claro, porque miña nai estaba co home que tuvo. Co viudo? Co viudo. Entón, miña abuela mandoume para ese colegio. E foi onde fixen a primeira comunión, prestaron a roupa da primeira comunión, e se que salín da misa xa me quitaron, e xa me tirou para a Espiñeira para comer, nada máis. Foi o que me recordo. O sea, con cantos anos marchaches para lá, para Vigo? Tería 7, 8 anos, 6, 7, porque fixen a primeira comunión de 10 anos. Un pouco tarde, non? Porque antes facíase antes. Sí, pero non había, a ver, eu cando me meteron no colegio foi onde me enseñaron o catecismo e todo, porque estaba interna. Ele había un torno, chamaban un torno, que as mulleres solteiras cando tiñan un fillo, pois metían ali, no torno. Entonces iban as moças, recollían, e como sabía que o fulanto de tal quería un fillo, pois chamaban e vendían. Naqueles tiempos. E ti dedicabas tamén a cuidar eses nenos pequenos ou non? Non, nos estábamos no colegio, nas clases, íbamos ao comedor, xogábamos no patio. E lembraste de algunha monxa daquela época? Ai, sí, Sor Josefa, Sor Cruz, Sor Sara, Sor Aurelia. Eran todo mulleres? Todo mulleres. O sea, ali non iba ningún cura? Eran de clausura? Viña a celebrar a misa diariamente. Viña todos os días a celebrar misa. E nos íbamos a misa porque nos mandaban elas, claro. E tiñamos que rezar porque nos mandaban elas. Eso era unha casa de caridad? Sí. Como se chamaba? San Francisco. Frente a que está a lonja de Vigo. Porque antes xe ali onde agora eran as almas perdidas, que é unha cafetería. Agora cambiaron máis para diante, pero o colegio estaba, o colegio é que era un barro, que cando viñan os mariñeiros de noite do mar, pois iban os homens que iban a descarga, pois paraban ali naquela cafetería que chamaban Almas Perdidas, que ainda vos existe. E aí solo estabades mulleres? Mulleres, solo. Se máis o sacerdote que iba a celebrar a misa. Entón, ti ali estiveches hasta os 8 anos? Eu parece que hasta os 10 anos, ou esse parece. E foi túa nai a buscarte ou como foi? Escapei. A ver, como foi eso? Eu escapei porque me preparaban para operarme das anginas e tuveronme 3 días sin comer.
porque Da non se fame. podía comer, porque tienes que ir co estómago libre. E agora vas dun día para outro xa te podes operar. Xa. Pero daquela, como non había que comer, te apartabas os bichos do potaje, cando che facía un potaje, mas así e apartabas os bichos e comías os feixóns, cantos bichos comeríamos nós. Sí, Tanto. xa estábamos vacunados. Tantos. Entón, escapaches, onde marchaches? Para casa da miña abuela, Pero como foches? fui no barco, na pasaje, e metime debaixo dun banco e non me miraron. E non paguei. Porque ali había barco que iba directamente a De Aldán. Cangas, non, de Cangas, Non, onde de Vigo a Vigo. Cangas. E despois topei a alguén que me deu os gatos po cerqueiro, e cheguei a Beija de Riba, que lle chamamos a Beija de Riba, fume para casa. Cheguei a casa, miña abuela botou as mãos a cabeza, e dixía, mira, non me quero operar. Tuveron 3 días, 3 ou 4 días sin comer, eu non me quero operar, eu non vou máis para ali. Entón, miña abuela levábame. Dixe, mira, como me leve para o colegio, chego medio da ría e tiro ao mar. Mira o que lle dixo, tiro ao mar. E veo a esa señora que era a irmán do párroco de Aldán, que chamaban Josefa Grañamontes, Sí. Esa fora a que te levara a para que te lá. levara para lá, Sí. claro, para ali para o colegio, porque éramos pobres. E entón, veo, dixo, porque eu me escapei, dixo eu, e depois tens que volver outra vez, tiro ao mar. Non me levan para o colegio, para Casa Caridad, tiro ao mar. E non me levaron. Non quise ver máis, para que eu vou ali, pasaba así, mi madriño, Jesús. Era horrible, por a canta fame se pasou, Dios mío. Canta. Entón, despois quedaches ali en Aldán, Quedei na casa con miña abuela. quedaches ca aboa, e foches despois á escola, porque aí xa farías o ingreso. Fui ao colegio das mozas, que a orden da Divina Infantita, as primeiras mozas que viñeron para Aldán. A orden Da Divina Infantita. Divina Infantita. Divina Infantita, sí. E despois, as segundas que viñeron eran de Corazón de María. Religiosas Corazón de María. Pero ti cantos anos tiñas aí? Xa E tiñas de 10. isto, parece que salín dese colegio xa de 14 anos, ou así. O sea, xa remataches. Pero antes non había exámenes, Xa. non había... E aí ibas con uniforme ou ibas... No, Ou ibas vestida daquela normal? iba con uniforme, Sí. e falda e piche gris, como levaron as miñas fillas, e unha blusa blanca, zapato marrón, calcetín blanco, e unha chaquetiña azul. Eu creo que todos íbamos Sí, igual, claro, para mí que porque os as miñas calasancias íbamos Sí, igual. as miñas fillas fueron iguales, sí. De aquí lembraste de algún profesor ou non? Da Do Divina colegio? Infantita, sí. Daquela non había parece que profesores. Non. Nestas que marcharon, sí, nas de Corazón de María, sí. E aí, que asignatura che gustaba máis? E Ou non che gustaba? O que máis me gustaba foi o libro de Gerardo Medio, porque tiña lecturas que eran fáciles de que se quedaran na mente, pero eu fui moi burra para estudiar. Pero mira que tiña moitos dibuxos ou así. Sí, o circo do arcoíris, o que andese a bola esa, A bola do mundo. a bola do mundo alrededor, esa que gustaban, pero eu nunca me examinei. Mira, tiñas algunha compañeira, algunha amiga que fora a escola contigo que ainda te levaras ou te leves ahora? Mira, ainda fiz sábado 8 días, chamoume unha que está en Barcelona, que lle chamaban Jesusa, chamanlle Jesusa. Fomos alumnas do colegio das mozas da Divina Infantita. Pero había unha da Divina Infantita, porque claro, tiñan celos. Había unha moza que lle chamaban Madre Paloma, queríamoslle porque era buña como pan. Entonces había unha que lle chamaba Madre Patrocinio, era mala como unha chispa. Mala era aquela cabrón. Malísima. E pois mira, me chamou desde Barcelona, fixos este sábado 8 días. O sea, ela viva lá e iba contigo á escola? A escola, sí. Ai, E tiño a Olguita da Costa, que da vive, tiñamos moitas, Pili Santomé, Vaqueiro tamén. Ainda hai bastantes polo medio, Mira, entón estudiábades o que podíades, Sí. e na casa que facías? Ti vivías can tua aboa, non? Mira, na casa. Que facías na casa? Mira, miña abuela criaba becerra, criaba burro, cerdo,
ovellas, e tiña abejas para plantar. E galiñas tamén, E non? galiñas. E tiña abejas, tiñamos que ir a botar o millo, e o arado, e perdonado que arrasar o abono en cestas, polo menos que sei 2 kilómetros, mas vean, se non era máis. Cada xa tiñas como burras para levar o abono para a abeja, porque pasado mañán viña o labrador. E tiñas que ter o abono na abeja, ciscalo, para cando viñera o labrador, ter todo preparado, e detrás do arado, unhas a sembrar o millo e outra a darlle co cotelo do lejón a desfacer os torróns, para que non quedara. Pero eso, cando ibas á escola, eso facíalo pola tarde? Pola tarde. E por que deixaches a escola? Pois se eu xa era grande, tiña que ir a traballar con miña abuela. Claro, xa estabas... E facías a comida ou... Non, a comida non facía. Facía ela ahora, si agora fa comida. Sí. Ahora E xa mira fa unha cousa, demasiado. e non botabas de menos a túa nai? Porque claro, túa nai non vivías con ela. A ver, miña nai, a verdade, foi á fábrica, viña de noite, non tiña... Pero vivíades cerca, unha de Non, outra? Non, todas na mesma casa. Ai, vivíades na mesma casa. Cando miña nai estaba solteira. Pero cando se casou, miña nai foi a vivir para Vilariño, que pertenece á parroquia do Illo, onde está ese cruceiro tan famoso. E eu quedei con miña abuela. Vale. Pero miña abuela sempre me ciscou. Pero despois túa nai non viña a visitarte? Viña a visitar unha vez, levoume para Vilariño, para o home de miña nai tiña 3 fillos, e non quería vivir ali con 3 homes. Escapei outra vez para miña abuela, a que miña abuela me pegaba, pero bueno. Bueno, antes non protestábamos, decíamos, teremos merecido. A miña abuela era moi severa, e sabes como dixen os meus fillos, como ti te criache con tundas, de primeiro a eles tamén lle pegaba bastante, porque cada cousa que me dicían, facíalle caso ao mellor que era, non era mentira, e chegaba a casa, pegaba cando viñan do colegio. Porque me dicían, eu te a tua filla, macho de uniforme a miña filla, non sei que... Bomba. Sin saber se era verdade ou mentira, pero... eu sabía. Bueno, entón, empezaches a traballar nas veigas, Nas cos veigas, con miña abuela, animais sí. e tal, e sempre estabas ali en Aldán. Non saliches de ali. Vin a servir para Pontevedra tamén, Cantos anos tiñas? Aí xa diría 18 anos ou 20. Pero porque alguén te buscou? Sí, Alguna buscoume familia? esa señora, esa Josefa de Cura, a que mandaba máis que a Guardia Civil. O sea que esa era un pouco a alcahueta. Sí, alcahueta, sí. Viñeches a Pontevedra a casa de quen? Agora xa non me acordo. Non, tantos anos. Bueno, pero por que rúa era? Non te lembras? Polo centro? Mira, pois sí. Por onde está Alameda? Sí. Por onde vamos pasando a Alameda, donde se facía o carné de identidade, entrando vindo de unha porción de Cangas, entras para arriba, pasando o río, entras para arriba. A esquerda é onde se facía, onde non sei se ainda hoxe, se facía o carné de identidade. Entón, despois aquí era Alameda. Sí. A terminar a Alameda a dereita, e isto vin servindo eu, non me acordo como... Bueno, no centro de Pontevedra. Sí. Tiñas que ir con uniforme. E que te lembras desa época? Porque claro, de vivir nunhas condicións que o mellor tiñas que ir cos animais e tal, a vir a servir, eso cambiou moito, Pois non? mira, eu fui a única casa que eu comía con eles na mesa. Pois mira, eso é Fui a raro, única casa, porque estuve en Vigo, na Santa Rita, detrás da residencia, aqueles cunha cabeza de ollo mor comíamos 2 muchachas. Pero a primeira que viñeches foi a Pontevedra. Non, fui a Pontevedra, despois estuve en Marín. Canto tempo estiveches aquí en Pontevedra? Estuve en Marín tamén, estaría a Nemedo, 2 anos. O sea que despois de aquí marchaste a Marín. A Marín, na casa de Paco Campelo, que era armador. E despois de Marín, foches para Vigo. Despois de Marín, non, primeiro de Pontevedra, despois fui para Vigo. Despois vim para Marín. E aí xa acabei.
Despois fun para a fábrica de Chamadoira. A fábrica de Chamadoira onde era? Ali mesmo no puerto de Aldán. Ainda existe? No, existe o sitio, pero cerrouse hai moitos anos. Despois fun para Masó. Pero ali que facías na fábrica de Ali Aldán? andaba a dar servicio. A mellor estabas empacando peixe, tiñas a parrilla así aquí, e te ibas collendo empacando na lata. Era de conservas? De conservas. A terminar, estaba aquela parrilla terminada, quitaba aquela parrilla libre e poñía outra chea. E despois, cando era o tempo da meixa, tamén, a quitar a meixa da cuncha, había, se chamaban de pineiras, así de madeira, así. E despois que era como esa cousa que se lle poñe as ventanas para que non entre a mosca. Sí. Pois tamén, a mirar que non tiñan para empacar nas latas ou no latón, o tanto o berbereche como a meixa. Pois eu miraba aquela libre, pois puña outra para que elas non perderan de empacar. E depois foches para Masó? Despois fui para o Masó tamén. Estaba túa nai aínda ali? Non, xa non estaba? Non, miña nai xa non traballa ben. Traballou cando era moza, cando me tuve a min. Cando me tuve a min, porque o meu pai, o que xa acabei de dicir antes, era soldador e ela era revisadora. E tiñan que vir a andar desde Cangas a Aldán, que eran 5 kilómetros. E a ocasión fai pecar. Xa. A ocasión fai pecar, porque é así. E ti en Masó, canto tempo estiveches? Ai, estuve que entrei... Cantos anos terías cando entraches? Pois mira, tiña 25, que andaba xa en estado da miña filla máis bella. Despois sí, cando tuve a esta, tamén andaba na de Masó. Pero dime entón cando coñeciches o teu mozo. Ai, o pai da miña Conchi, da maior, sería, pois mira, falei 6 anos con el. Pero estabas aquí a servir en Pontevedra cando coñeciches? Non, estaba na casa. E o meu tío tiña un bar, e eu estaba despachando no 3 de maio, chamaban o 3 de maio. Entón, ele era do Monte de San Cibrán, e éramos todos veciños. E aos 25 anos, caí en estado da miña filla máis bella, aos 26, tuve nada. No, pero ti cando coñeciches a él? Cantos anos tiñas? Xa empezaras a servir? Xa estaba na casa con miña abuela, sí, porque miña abuela cando caí en estado, botóme fora da casa, buscoume unha casa, e fuma a vivir para o Monte de San Cibrán. O sea que máis ou menos terías 22 anos así cando coñeciches? Tería 21 anos, máis ou menos, sí. Como se chamaba ele? Víctor Manuel Pereira Hermelo. Víctor Manuel Pereira Hermelo. O portugués, porque o pai era da familia dos portugueses. Entón, ti quedaches en estado e tua avoa... Botóme fora. Botoute fora. Pero quedaches en estado cando tiñas 25. 25 anos, sí. E o 24 de febreiro tuve a ela. E onde marchaches? A vivir, chamanlle a costa de San Cibrán, onde está o río Orzas. Nunca pasastes por ali? Non. Bueno, na parroquia. En Aldán tamén, non? Sí, no centro. Pois onde está o río Orzas hai un camiño, unha carretera para arriba, que a esquerda é onde está ese dos vellos, e iso que hai en Herbello, que levan as persoas maiores, que ao mellor ti non podes atendela porque pois métela aí. Un asilo? Un centro de saúde ou así, non? Non me acordo como lle chaman. Bueno, da igual, na costa de San Cibrán. Entón, foches a vivir aí con el? Non, sola. Despois el solo viña de min cando quería descargar. Pero un día tanto me hincheu, dixi, mira, non quero que viñas máis. Porque el non quería, non quiso reconocer a filla. O sea, ti pariches o 24 de febreiro. De febreiro. De 1967, ten 58 anos. Botamos as contas despois. 1967, máis ou menos. Entón, ti vivías ali sola? Sola. E onde traballabas cando ti veches a ela? Nada máis só. E tiña que salir, levantarme ás 6 da mañá todos os días
para levar a ela a andar nun cochito, como comprara a miña nai, para ir para casa, porque mas só tiña a casa cuna, tiña unha guardería. Entón, se levaba a miña filla, hasta máis bella, levaba a guardería. O día que non había guardería era os sábados e os domingos, pero pola semana estaba a guardería aberta. Pero despois, cando tú diga María José a esta... Pero esta, que apelido se puxeches? El non quixo, non? O que foi meu home, puxo o apellido dele. Despois, vale. Mira, despois, sí... Esta como se chamaba a primeira? A primeira, María de la Concepción García Rial, pero agora é, sí, García Rial, porque está reconocida polo meu home. Vale, apellida así Juan como os demás, como os outros demás. Bueno, entón, sí, ele nunca viña xunto a min, pero nunca me gustaba o home que tuve. Mira como é a vida. Nunca me gustaba, sempre eu facía burla dele. El tiña un costume moi fea, sabes que antes había esas mulleres que eran, chamábamoslle satélitas, que pasaban por ti e salivábanche. Sí. Pois ele era igual. A pasar por mí, salivábame. Entonces, un 13 de outubro, que salía a procesión de Fátima, eu viña de lavar a roupa da miña máis bella, veo asunto de min. Viña ela máis un amigo. E dixo yo ao amigo, mira, esta é a tal muller para ti. Dixo, que non me quer. Sin me perdón, dixo, mira, vai a merda, corre. Sabes o que te digo? Que vais a merda. Perdeu, hasta arriba, hasta casa. E había unha taberriña que antes había tabernas pequenas, así das aldeas. Mandei-no a buscar unha botella de viño, e quedou na casa comigo, e bebeu o viño. E despois quedei en estado de María José. Pero... E con este casaches? Sí. Este como se chama? Gerardo García Ares. Xa morreu, xa vai a facer 33 anos. Foi mariñeiro todo. E cando estabas con este, non volvía outro? E cando anduve co home que tuve, supo me dicir se non me daba vergonza poñerlle outro pai a filla. Xe, mira, a culpa tela ti. Porque se ti cumpriras co teu deber, eu non buscaba outro home. Claro. Entendes? É que así que, nada, non te fagas ilusión de min que non te quero. Entón, cando eu empecé a falar co home que tuve, dixe, mira, Lucho, non sabes que teño unha filla, pero eu quero, o día de hoxe ou mañán, que a miña filla teña os apellidos dos fillos que poidamos ter. E dixo, non te preocupes, que a tua filla é unha filla máis, e se foi. Que lle quería máis a filla que levei cos fillos propios de matrimonio. Porque esta foi moi rebelde. Non, rebelde foi a pequena, a Gloria. E cando casaches? Canto tempo tiña... A nena tiña 9 meses, díxeme, mira, tiña 9 meses, que eu tamén a levei a Damasón. Dixe, mira, acabouse, ir cos fillos todos os días a Damasón. Casámonos o 21 de diciembre, agora que non sei en que ano, sei que era 21 de diciembre de... non me acuerdo. É que eu li ainda ontem no libro de familia, mira, se opera que me ibas a preguntar iso. Seguro que era no 67, porque si pariches no 67 en febreiro, 9 meses despois... Conchi tiña 2 años cando me casei. E María José tiña 9 meses. Levábase tiñas 9 meses deste, e outro tiña... 2 anos. E levábanse 14 meses unha outra. Vale. Bueno, entonces sí... Esta se chamaba María José. María José. Esta naceu 19 de marzo. Sempre dixe que non lle puñía o meu nome a un fillo porque esta é prematura. Naceu aos 8 meses. Que naceu sin piel, sin uñas, sin pestañas, sin cejas. Ai, luchei moito con esta rapaza, moito, porque tiña que traela, fijaros, a residencia, desde Aldar a residencia, e desde o muelle de Vigo, andar hasta a residencia con ela no colo. Envolveita nun mantón, das que había antes as vellas, que levaban un mantón de 4 esquinas,
dúas era para atar e a outras dúas era para dar detrás da espalda. Pois, mira o que eu luchei con esta filla. E cando me casei, bueno, o meu home, o que foi o meu home, xa me axudou a manter a filla que era del. Porque ele en que traballaba? Ele era mariñeiro. A filla que era dela, mas a que non era dela, axudou a mantela. Tuve unha sogra moi boa, que nunca me deixou pasar fame, nunca. Porque sempre me dicía, porque non quería que as fillas superan. Estíame ela, mira, e pasase por ali, porque agora chaman o buraquiño, hai un bar. Pasas por ali e entras onde está a palla, tes unha marca, e ali colles o que hai. O mellor deixábame peixe, o mellor deixábame un cachiño de carne. Ela sempre me deixaba para darlle comer aos fillos. O meu amigo Omar, ainda daquela ainda estaba solteiro, era un jadé. Un que? Un jadé, porque todo que ganaba, gastaba. Un jadé, eu chamaba un jadé. Porque non aforrou nin chica nin pataco. Que eu, cando me casei, tuve que pagar eu atrás. E ti seguías traballando? Cando me quitou el de Mazosa, antes de casarme, xa non fui a traballar de Mazosa. As lianzas paguei nas eu. O tras paguei eu. Fíjate ti que boda, fixo a miña sogra unha boda, un cocido, daquela luras, en potas, bueno. E a miña afinadinha de miña nai quedoume de traer polos para facer, ainda non apareceu a pobre, ainda non apareceu a traer os polos. Xa morreu xa anos, pero sei un falar. E tua nai estaba contenta de... Miña nai estaba no Colegio Alba, traballando. E dixo que me viña a traer polos para axudar a facer a comida. Porque a miña comida da boda fixo a miña sogra. Miña nai non fixo nada, pobre da muller. E tua aboa vivía? Miña abuela vivía, sí. E quixo vir? Non. Estaba enfadada ainda? Cando bauticei a máis bella, veo a escutar, veo o bautizo, pero que nadie a mirara. Cando o eu nombre que lle puxe, porque me dicía o pai dela, da máis bella, mira, se unha nena, e pose Concepción, o nome dunha irmá que lle morrera daquela do sarampión. E Concepción chamaba a nai, tamén. Eu obedecille, pois, María de la Concepción. E eu la loqueou. Quería que lle puxeras o seu nome. O teu nome menos ese. Pero bueno, ela tampouco non lle gusta hoxe ese nome, a miña filla, non lle gusta. Mira, e depois tiveches algún máis? Algún fillo máis? Ai, sí, despois tuve, pero casada xa, Xa. Si, tuve un que me morreu. Porque estes eran dúas fillas e tiveches un varón que morreu. Morreu. De pequeniño? Ao nacer, porque saleume, a ver, botei, antes viña chegou a comadre na casa, eu cabía, pero eu botei o cordón, xa estaba moi mal para nacer, entón tiña unha volta de cordón? Sí, levaronme nun coche, entón naquela noite, aqueles días, hubo moito mal tempo, e tiñamos que vir, saíse por Redondela ou por Chapela, a Vigo. Entón, o coche tuvo que dar volta porque non podía pasar. Entón, enfrióuseme o cordón, e cando cheguei ao Sanatorio do Carme, xa estaba morto. Quitaronme coas ventosas. E despois, a cabo de moito tempo, estábamos tomando sol debaixo da ventana, o meu nome eu, por la tarde dixenio, mira, vamos buscar un neno. E dixo, non me jodas, que non te quero mirar preñado outra vez. Dixo, vamos buscar un neno. Porque era normal, eu tamén quería, tiña dúas mulleres, quería ter un neno. E fomos para dentro, para casa, e saliu o seu neno. Pero despois levei moito desgusto, que é o que teño, que chaman Gerardo, o nombre dele. E despois, cando tuve a pequena, a Gloria, levei un desgusto moi grande ele tamén, porque non contábamos de que eu pudera quedar en estado desa rapaza. Cando veu do mar, lle dixe que andaba en estado. Cantos anos tiñas ti xa? Ten ela 50...
54 anos. Levalle 2 anos con Chela, 54 anos. Pois o meu me dixo, tira mamá, non me dejas que estás preñado outra vez e que me tiro a marcha. Pois, machillo, estou preñado outra vez. Dela levamos desgusto moi grande. Pero bueno, tuve un matrimonio pobre, pero tuve feliz. Morreume logo. Cando morreu el? Tiña 53 anos. E de que foi? Pois fomos a San Sebastián a operalo do corazón e xa non deu de sí. O sea, foche de sala a operalo? Sí, a operalo, sí. Pero sabes, porque eu xa colla iso, e o mellor non. Porque o víspero de operarse, fomos a Andarroa, a casa dunhas sobrinhas, e tomaron entre ele e os dous sobrinhos unha botella de coñá Terry, de 3 vasos, sabendo que tiñan que operalo. Que no outro día tiña que operalo. Porque el non era daqui, era de lá. Éramos vecinos, pero tiña sobrinhas alá vivindo, en Andarroa, en San Sebastián. Pero, sabes o que me diu meu fillo? Mamá, murió como quiso, porque non podía beber, ese día bebió, está, murió como él quiso. Por 53 anos, vai a facer agora... Ti foras con el alá? Sí. E que me deu os cartos para unha veciña, porque o seguro daquela non daba nada, só che daba 300 pesetas. Tienes que pagar o tren, tienes que pagar donde dormías, tienes que pagar a comida. Miña sogra, a pobre da muller, tamén daquela, tamén o home meu sogra era barbeiro, e tampouco non dispuña de moito diñeiro, tamén nos deu que pudo. E fochedes en tren. En tren. Mi madre, que ese tren tarda moitísimo. Desfeitiños, chegamos desfeitos. Pero bueno. O sea que prestou vos os cartos unha veciña? Unha veciña. Mira, eu creo que xa lle daba por. Unha amiga miña, cando veamos moitos anos xuntas na Mazón. Ela vivía unha aldea que chaman Jandún, chaman Aurora. El foi a despedirse de Aurora. Pero chegou outro día, quis ir outra vez a despedirse dela. Entonces ela, non sei, dixo-me a Lefiteu, non sei que notei nel, que quería dicirme algo, pero non se atreveu a dicirme nada. Entón ela metelle cartos na man. E cando veu de operarse, ou cando veu que morreu, e cando cobrei todo xunto, non? Os meses que tiña ele cotizados, porque sempre che damos atrasos. Entón, eu con a pagarlle, ela non nos quixo. Non quixo, claro. Non nos quixo. E neos a amistad que temos, porque invitoume á boda do fillo, á primeira comunión das netas, e me respetoume como se fora máis cosa da casa dela. E como se chamaba ela? A ela Aurora. Canosa, non sei se Canosa Real ou Canosa Vidal, Canosa. Ainda hoxe chamámonos todos os 8 días, que ela operouse ten cáncer no estómago, e xa non contaba con ela, vai moi mal, porque ainda falei domingo con ela, e díxome que, sabe, porque diz que non ten, non sei, e comeu, dijo, unha marajota, con unhas patatiñas cocidas, e perdonando, devolveuna. E comeu outro día fideo con polo, e tamén nos devolveu. O domingo chameina, diz que non estaba nada ben, que queda onde pasa, o día que pasa máis mal é os domingos, porque pola semana, pois vai a Beija, arranca unha erva, ou espicha un repolo, entreténese, pero o domingo, como non vai a Beija, non pasa nadie por ali. Mira, e como cambiou a túa vida de estar con él, de estar agora viuda? Porque os nenos xa eran maiores, non? Xa, mira, a máis nova tiña 14 anos, Gloria, parece que tiña 14 anos. Pero nunca me deixaron sola. Porque me dicía xente, porque non colles un oso, se eu me hablar, eu sei a quen perdín, pero non sei a quen vou acoller. Eu collería un novio se vivira sola, se me mirara sola ao mellor entre 4 paredes, pero en inglés nunca me deixaron solos, porque mira, esta vive alá na casa de los Raios, e ven todos os 8 días. A máis nova está separada,
viveu ali na Porta do Sol, por parte da Terra de Boaña, comprou un pisiño, e ben, todos os martes de agosto fomos 8 a comer, porque a miña neta teria 3 amigas, non, 2 amigas, facer comida para 8, porque o meu fillo sale ás 4 da tarde, e chega ao mellor non, sale ás 3 da tarde e chega ás 4 menos 20 a casa. E ti tiveches que volver a traballar ou non? Ou tiñas Ai, unha sí, paguina del... fun a barrer o colegio. Ao foches. colegio, sí. A fábrica non, de viuda xa non fun a fábrica. Fun ao colegio. Que colexio era? Deste, de Aldán, de Sagrada Familia. A limpiar as clases. E a barrer o patio, que me tocaba, claro. E daban, e tamén me axudaron moito, moito. Porque cando era para comprar os libros, elas nunca me cobraban os cartos dos libros, nunca. Claro, porque a pequena se tiña 14 ainda estaba a estudar. Estaba a estudar, todas estaban estudando no colegio. E ti querías que as túas fillas estudaran todos? Mira, esta, unha inteligencia que había dúas. Unha que lle chaman Susana Bastón Carballo, e ela. Pero ela, o teatro. Bueno, a ti non che gustaba que Non fixera me gustaba teatro? porque parecía que era un traballo que tiña que era de pasar fame. Pero gustoulle, eu pasei no mal, Gustoulle, bendito de Dios, e hoxe está feliz. Eu ainda lle dixe falando, estás feliz? Moi feliz, mamá, pois avante. Colleche o que ti te gustou, avante. E agora ten bastante traballo, desde que agora para setembro que ten un traballo, ten 9 actuacións. Mira, netos cantos tes? 2 netos. E que diferencia ves ti de netos ou fillos? A ver, moita. Que lle consintes ti aos teus netos que non lle consistías aos fillos? A ver, daquela non había o que hai os. Eu cando venen eles trato de facerlle a comida que eles lle gusta. Porque se que entran, está todos os martes, veñen a comer a casa da abuela, todos os martes. Veñen, que hai de comer a abuela? En vez de darlle primeiro un beso a abuela, vas a mirar o que hai que comer. Ou sea... Como se chaman? Antón... O apellido. Non, o apelido non importa. Ela Sara. E cantos anos teñe? Ela ten 16 e el 13. Bueno, siguen estudando ali, non? Están no instituto. Están no instituto, sí. E xa saben o que queren facer? Ele gusta moito o fútbol. O fútbol para ele é o... Dixen, mira, non lle dixemos agora, ti pensa ben o que vas a elegir. Gustache o fútbol? O fútbol. Gustache outra asignatura que che guste estudiar outra asignatura? Abuela, o fútbol é moi justa. E a ela? Ela quer ser doutora de como chaman, de cando vas a revisión de medicina xeral ou veterinaria? Non, veterinaria non. Bueno, de medicina xeral, médica de cabecera. Pero mira, ainda lle dixemos, pero que doutora vas a ser se nunca quitas o notable? É que nunca quita o notable. Bueno, pero mellor cando empece a estudar, sí. E non sei. Xa se verá. A ver, agora yo non suspendí. Vai, home. Nunca quitou o notable. Porque que son moi cariñosas cando ele nunca acaba comigo. Vai me desquerer todo canto quero. Bueno, pero eso está moi ben. Mira, viaxaches así algunha vez fora do que foi Galicia, aparte de ir a San Sebastián? Fixeches así algunha vez? A Roma, no Pajoves, no María José, a Italia, a visitar unha monxa. Eu sempre lle dicía, ai, Dios mío, que me dera mirar a Madre Sagrada Elvira, Dios mío. Non quixera morrer sin mirala. Pois ela fixo todo, sin saber eu, fui as outras monxas, estas últimas que marcharon, deu a dirección, porque eu escribíame moito con esta monxa, porque cando morreu, eu iba a chamar a comparación onte, e eu cando chamei, estaba a morrer. Unha monxa, pois ela fixo todo. E fijaros
que eu co billete, porque eu pensei que íbamos a Lédira, a Lédira, porque tamén había unha moza que lle quería moito. Eu co billete na man e non sabía onde iba. Entón, miraba, porque claro, cada sitio que paraba o avión decían, non? Sí. E dixen, María José, cando chegamos a Lédira? Tranquila, mamá, tranquila. Entón, cando dixo, vamos a aterrizar en Roma. Dixen, María José, bueno, mamá, non te... Dios mío, a unha zapata, preguntei. Sí. A donde vamos? A Roma, señora, a Roma. Non falaba de nós, claro. Mi madriña, foi o regalo máis bonito que tuve do bautizo dos fillos, e ese viaxe que me deu esta filla. Foi o máis bonito. O sea, que foches con ela e fochedes a visitar a monxa esa. A monxa, Madre Sagraria. A Madre Sagraria. Ainda teño cantas cartiñas teño dela, Dios mío. Sí. Moitas. Mandei as fotos de meus netos cando eran pequenos, mandei as fotos dos meus fillos. Cando chegamos alá xa tiñamos, porque comíamos elí, dormíamos elí, pero unha vez, eu non sei por que se me meteu na cabeza que cerraban as 8, e deixámonos estar por a calle. Cando chegamos, estaba pechado. Non tiñamos cena, porque chamanlle a comida mandan ya feita, xa. Entón, a terminar aquela hora, recollen. E pois tu que ir María José a calle a buscar unha pizza. Bueno, tamén estaba boa. O sea, que se foi a viaxe que fixestes que... Sí, foi a única viaxe que fixe. Bueno. Despois a comparación e de excursión, fun a Santa... Onde fomos? A Portugal irías alguna, non? A Portugal, sí, tamén fomos. Pero fomos a San Sebastián, fui tamén. Como me chama outro? A Madrid foches? Non. Houve ocasións de que me invitaron e nunca quise ir. Onde fomos? Dios mío, que fomos a mirar os pingüinos, todo. En Santander. Santander, caramba. San Sebastián non se parou meu nome, Santander. A Santander. Excursión con unha excursión que se fai. A Cabárceno, foches, a Parque de Cabárceno. Moi bonitos. Mira, gustache ler? Non. Ou non? Que te gusta facer no teu tempo libre? Coser. Coses? Coser, sempre busco para coser. Porque sempre cosiste. Quen te aprendeu a coser? Mira, eu vi, antes había unhas señoras que cosían para fora, non? Sí. Entón, miña abuela mandaba a mir a coser, porque agora tens que aprender a janduxar, facer as presillas, que agora se as fai todas as máquinas, a coser unha bastilla que non se notara o fío por fora. Pero a mí gustaba a matadella. A que? Atar a rede. A rede. E miña abuela nunca me deixou ir. E total, modista non fui. Gústame coser, pero modista non fui. E non ibas tamén a arreglar as redes ou non? Non me deixou miña abuela. Non te deixou? Eu encantaba ir eu quería ir a atar, chamábamos de atar, pero miña abuela non me deixou. Miña abuela quería sitios onde ganaba dinheiro. Claro, eso quería hacer todo. Entón, agora ti gustache coser e tamén faz exercicio, andas, camiñas? E ainda, son moi perezosa porque doime moitas pernas. Ayer fomos a andar, cando vamos, temos unha volta grande da miña casa, todo pola praia da Ariacova, subimos, vimos polo grupo, ainda cando teño gana de andar, eu colla máis bella, vamos a Vesela. Pero non son porque ti vas ca túa filla e con amigas non? Non tendes centro de xente? Non me gusta. Non me gusta porque, a ver, antes íbamos a Casa do Mar, das jubiladas, facían, pero non me facían baile, facían que non me... Mira, que soño tes sin cumprir? Que che gustaría de facer? Eu sempre... Non me digas cosas redes. Non, sempre tuve gana de ter unha casa miña. Miña non é nosa, miña máis dos fillos, porque é deles tamén. E de ter un cuarto de baño.
Mira que ilusión tiña eu. Porque a casa onde vives agora non é túa? É nosa, que Sí. compramos. Mira do meu home. Sí. É miña, por metes viva, é miña. Vale, entón a túa ilusión de sempre Era era ter a unha casa casilla miña. con cuarto Nosa. de baño. Con cuarto de baño. Non é un cuarto de baño, pero bueno, ten a ducha, ten Sí. o servicio e o lavabo. Vale, Pero non é como antes, xa. que tiñamos unha poza con un estrume. Sí. Agora Pero que ese sono xa o tes cumprido. Cumprido. E quedache algún outro? Que poidas decir, antes de morrer me gustaríame que... Que te gustaría? Sí, gustaríame, claro, pero a xuntar, mira, os meus afillados, que teño 4, e os fillos, comer todos xuntos, pero os posibles non me dan. Os posibles non me dan, fillo. Os meus afillados e os fillos. Os afillados e os Os fillos. netos. E os netos. Claro. Se hai que buscarte en algún lugar, onde estás? Eu, na Espiñeira, preguntaron por Fita Jalana, xa saben onde onde estou. José Barrial non é, Xa, porque nós sí conocémonos polos motes, polos alcumes. sí, polos alcumes. Cal é o sitio máis bonito que te parece para estar en... Sentaste ali e podes estar horas. Ali na Espiñeira, ou mellor nunha praia, ou en que sitio? A praia non me gusta. Non che gusta a praia? Viño morta. E teño a cerca, Xa. porque solo é, mira, a que teño frente a casa, solo é salir do portal, darle así a volta, e despois outra, un pouco lesa, que chaman Aria Cova, Sí. e despois é a de San Cigrán, na parroquia, onde está o centro, onde temos todo. A iglesia, o médico, a panadería, a pescadería, todo temos ali. Pero Non che gusta? non me gusta a praia. O sea, gustache máis estar no monte? Sí, pero ahora no monte non pode estar porque os meus fillos cando eran pequenos, collía, facía comida, levaba na cabeza, levaba os meus fillos e dos primos comigo, levaba ya corda, unha corda, un saco, un cacho de manta, amarraba un pino, facía un columne, estábamos ali todo o día. Pero agora non, porque agora xa non queren iso. E os pinales non están limpios tampouco. Ni os netos che queren iso. Os netos agora xa, eu teño até 13 anos, xa ten a libertad toda canta quer. Xa queren estar ca maquinita e vendo a E non sei televisión. por qué, Xa, son outros tempos. pero non sei, Xa. non sei. Eu digo que co tempo pode ser que digan moitos golpes aquí na frente. Como te atopas ti agora ca edade que tes? Como te Bueno. atopas? Bueno, podía ser peor, tamén podía ser mellor. Doime moito os huesos, cansome moito. Mira, agora hai lavadora, e non tes tempo para de antes íbamos ao río, carjadiñas coa aquelas tinas de roupa na cabeza. Sí, pero falábase moito, porque se Sí, socializaba. sí, Entón, mira, mientras lavabas, e estabas a falar. agora non miras a nadie. No? Ahora cada un na súa casa fai as cousas, pon a televisión. Eu cando miro xente, cando me dio o meu fillo, se lle toca a ir a traballar de tarde, os martes vamos a Cangas, porque é cando traen o peixe fresco das pescantinas. Eu teño unha fillada, unha prima, que pescantina eu vou a comprar o peixe a ela. Pola mañan chamoa, ás 9 da mañán. A ver o que ten. Mira, que, bueno, sei que tal está, que peixe tes? Isto, bueno, pois járdame. Entón dimo o meu fillo, mamá, queres vir a Cangas? Vou, porque ele ten coche, vai Conchi, e vou tamén. Miro xente, quedo contentísima, abrazámonos, falamos, a recordar o tempo de antes, hai que mirar Porque antes. o COVID debeu ser fastidiado, non? Inda que o vivir en aldea sempre é diferente, É diferente, pero non podíamos ir a misa. E non poder abrazar Non tampouco poder a xente. abrazar aos fillos e aos netos. Non sair da casa. Non salir da casa. E o meu fillo traíame, chamaba eu, e encarjaba, e neno, vai a... Porque ele vive solo.
pero chamaban, mamá, me faiche falta algo na casa. E esta tamén, porque Conchi non ten coche. Conchi é moi nerviosa, porque os irmáns compraban entre todos un cochiño deses sin carné. Eu máis ela vivía, estábamos ben. Claro. Pero ela é moi nerviosa, non? Entonces dicía, o neno, mira, trae isto. Eu non entraba na casa. Chegaba, petábame na porta, mamá, tienes aquí todo. Deixábame todo na porta e ele xa se marchaba. Eu non tuve, toco madera. Eu non tuve. No, eu tampouco. E a Conchi tampouco. Sí, pois mira. Esta sí. Cuidámonos ben. Esta tuvo. E a pequena, a que me deu 2 netos, que non contaba, que me fixera a abuela, nunca contei de que fora a abuela dela. E tamén o tuvo, porque traballa en Bueu, que fan comidas de bocata, da plancha, iso, pero tamén o tuvo, pero... Bueno, xa tes os teus fillos xa colocados. Ai, sí, colocadiños, sí. Entón, bueno, xa rematamos, porque moitísimas gracias por vir hasta aquí para contarnos un pouquiño da tua historia. Hai que decir que eres unha muller vital, optimista e con moitísimas ganas de vivir. Luchei moito nesta vida, filla, pasei moita fame. Notase moito, porque agora non queres que os teus netos pasen fame, nada. non. Porque mira, esta miña filla pequena vivía con Chavá, que os 2 fillos. Entón, ele tiña un restaurante que chamaban o Novo Rancho, esa para se digo. Entón deixou uno, porque claro, a xente foi escaseando, entón colleu a cafetería. Ela algo debeu de notar nel que o vigilou. Na primeira cafetería, na segunda. A primeira non, pero na segunda, a que ten agora, pois a ela algo mirou. Entón, foi un día, e de noite, se era as 2 da noite ou 1 da mañán, e ele saleu afora e mirou o coche dela. E dixo, hostia, este é o coche de Gloria. E cando a mira baixar, hostia, ti que faz aquí? Que faz aquí? Pois venga, por isto. Que mentira! Foi o mellor que pudo facer. Enseñoulle o móvil. Mira, isto é o que hai. Se acabou. Mira que lle pideu a sogra, mira que lle pideu as tías dele, que se arreglaran. Non. O que fai unha vez, o que fai unha, fai as 2. E non. Entón, tiña un piso en Salvatierra. E puxeron en venda. Entón, claro, repartiron o diñeiro entre os 2. Era con esos cartillos e unha entrada para un piso. Pero agora estropeouse o coche e levabanlle 4.000 euros por arreglalo. Loqueou. Non vale a pena. Eu tamén loqueei. Esta irmán dixolle, non te atrevas a deixar ese coche no garaje, nesa garaje. Bueno, teno no garaje, levanlle 2.000 euros. A nai 1.000 e a irmán 3.000. Vamos que non. Eu todos os meses do que cobro, ainda lle dou algo para que lle compre de comer os fillos. Xa dime, irmán, non sei como tanto tes. É gasteiro en chorrear a casa. O que non hai. É todo saleu de mí. Pero ti eres unha muller que estás acostumbrada a esas cousas e a vivir con 4 peras. Con 4 peras, porque antes, a ver, comías touciño, con coles, non había repolos. E pan co que houbera. Ai, si, pan con barolo. É que non faltara ele. E pan de toda a semana, que agora... De toda a semana, agora sobran cachos de pan xa para as galiñas. E este fillo, non me quero pan de... O día anterior. Es que xa comeu para comer pan resalto que comía, que xa comeu no mar. Ave María, que lle vas a facer? E hoxe foi Conchi foi esta mañán. A Freud xa lle tuvo a merenda para eles, para as amigas e para eles.
Fixo unha torteira de quilo e medio de polo con patatas guisadas e guisantes para esta filla miña e para min, merluza con patatas cocidas. E como sobrou, xa quedan todos a cenar a noite. Claro. Que lle vas a decir unha filla? Que che vou a decir que non sepa escribir, que sepa ir por un fillo? Eu non lle podín dar estudios, pagar carreira porque non tiña cartos. Porque eu sufrí moito cando para pagar esta casiña que temos. Porque o meu home daquela mandábame, que andaba na pesca nova, 17.000 pesetas. 17. E pagaba 29 de 3 en 3 meses. A caja de ahorros. E tiña que ir á tienda que tiña un tío meu coa libreta a apuntar. Antes fiábase, antes apuntaba, dicía, E ahora como non vamos coa libreta? Ahora se non pagas non compras. Ahora todo ca tarxeta, ahora casi xa non hai diñeiro físico. Eu non me adapto a tarxeta. Non, porque eu non... A ver, a mí non me quedan as cousas na mente. A mí non me mandes escribir, non sei escribir ben. Por iso eu a veces digo a miña filla, a V é a alta ou a baixa? Claro, porque nunca me Claro, naquela época non había tampouco posibles, nin nada. Entonces, sí, mira, e as coles, que coles eran que comíamos? Medias crudas, aquela tarteira, aquela trepia de tres patas como a isto, o lume, a louza negra de fume, collías un pau e un cacho de trapo amarrado con un cordel, e na sosa dabas aquilo que... Ai, mi madre, sí. Estes netos pasaron o que pasamos xuntos. Sí, esa non era época como a nosa. Bueno, pois xa deixamos aquí. Xa podes avisar se queres. Pois moitísimas grazas. Pois ainda teño bastante, pero bueno. Sí.